Este é o modelo de exercicio que imos a facer neste vídeo. Na parte superior faremos unha gama cromática segundo o ton e empregaremos dúas cores primarias e na parte inferior faremos unha gama cromática segundo o valor. Empregaremos unha cor secundaria, o blanco e o negro. Se empregamos un papel tamaño A4, as dimensiones que teremos que aplicar son as seguintes. Cada unha das bandas que imos a pintar estará separada do borde esquerdo do papel 4 centímetros e cada uno dos pequenos rectángulos que imos a pintar con unha cor diferente tendrán un ancho de 2,5 centímetros. No caso de empregar un papel máis grande, haberá que colocar estas bandas de cores centradas no espacio que temos. Con respecto ás alturas, a banda superior estará separada do borde superior do papel 3 centímetros, a cada unha das dúas bandas mide 5 centímetros de alto e as dúas bandas están separadas 4 centímetros entre sí. A dimensión que hai de quedar entre a última banda e o borde inferior de papel andará cerca dos 4 centímetros. Para empezar a debuxar, marco os 4 centímetros na esquerda do papel e a continuación marco os 22,5 que vai ocupar toda a banda que vou a pintar. Con estas medidas fago dúas liñas verticais nas que vou a marcar as alturas que ten cada unha das bandas que vou a debuxar. 3 centímetros, 5 centímetros, 4 centímetros e 5 centímetros para rematar. Por último, vou a dividir estas bandas nos 9 rectángulos de 2,5 centímetros cada un. Para rematar, borro todas aquellas liñas que non son necesarias. Para empezar a pintar, elixo dúas cores primarias coas cales vou a facer a gradación. Collo a máis clara e boto unha cantidade dela nunha tapa. Non é necesario botar demasiada pintura na tapa. Con esta pintura vou a pintar o primeiro dos rectángulos da banda superior, tendo moito cuidado cos bordes e coa distribución da pintura sobre a superficie de pintado. Unha vez rematado o primeiro rectángulo, fago a primeira mestura. Limpo ben o pincel na auga e collo un pouco da outra cor primaria coa que vou facer a mestura. Non ten que ser moito, suficiente para cambiar de ton. Con esta mestura, pinto no segundo rectángulo da miña banda. Fago a seguinte mestura e antes de pintar fago unha proba pintando unha pincelada ao lado do anterior color. Neste caso, vexo que a cor é moi parecida, polo que vou a darlle un pouco máis de magenta para que sexa un pouco máis oscura. Este procedemento vouno seguir aplicando no resto dos rectángulos que teño nesta banda.
O último rectángulo o pinto directamente coa cor magenta. Agora vou pararme un momento a analizar o traballo que está feito para detectar os erros e que a vos axude para non cometelos. Se vos fixades, hai varias mesturas que se parecen moito entre sí. Isto é debido a que a primeira mestura que fixemos, o primeiro laranxa, é bastante diferente do amarelo do que partimos. O noso erro foi facer esa primeira mestura tan oscura. Teríamos que tela feito moito máis clara. Outra opción podería ser empezar a facer a mestura dende o magenta e irlle botando pouco a pouco amarelo. Seguramente así chegaríamos a ter máis diferencias entre unha mestura e a seguinte. Agora vou preparar unha cor secundaria e con esa cor vou pintar o rectángulo que está no medio. Decidín facer o verde e para iso necesito as cores amarelo e cian. Teño que facer unha certa cantidade de pintura porque vou a tela que utilizar tanto para facer a mestura co branco como a mestura co negro. Por iso, unha vez que o teño feito, collo un pouco e o boto noutra tapa e a aparto. O primeiro que fago é pintar coa cor verde o rectángulo que tengo no medio. Para a seguinte mestura vou botar un pouco de branco ao verde que teño. Non demasiado, soamente o suficiente para que a cor cambie de valor. Aplicarei este procedemento nos seguintes rectángulos. Para evitar que a mestura quede moi líquida, unha vez que limpo o pincel, o seco un pouco no papel de periódico. Para oscurecer a gama teño que mesturala con negro, pero teño que botarlle pouco, porque o negro mancha moito e é mellor ir pouquiño a pouco facendo as mesturas e comprobando que a mestura que fago é un pouco máis oscura, pero non demasiado, que a mestura que teño anterior. Na mestura que estou facendo agora, estou botando unha cantidade superior de negro e me está dando unha cor un pouco máis oscura do que me tería que salir. O noso traballo está casi rematado. Soamente queda redactar os títulos.
Como sempre, coloco o título a 1 centímetro do borde inferior. Decidín repasar este título cunha gama de cores cálidas. Podedes repasar coas cores que vos queirades. Para facer os títulos de cada unha das gamas, separeime 1 centímetro da parte superior da gama e despois fixen os títulos de medio centímetro de altura. Decidín repasar estes títulos con diferentes gamas de cores elixidas ao azar.